Os traballos, que segundo o edil lalinense Antonio Rodríguez comezarán nesta semana, consiste na construción dun muro de sostemento e beirarrúas no último treito da Rúa Areal en dirección á Estrada Agolada. En concreto, mellorarase só a marxe dereita en sentido ascendente, vaise anchear a beiravía para construir beirarrúas e habitar unha zona de aparcamento en liña para dar servizo, sobre todo, ás instalacións deportivas e de ocio da zona. A sección da rúa quedará en 24 metros, cumprindo coas exixencias recollidas no plan xeral. Farase tamén un pequeno mirador cara á zona deportiva con bancos. A obra acometerá a empresa Fernando Pena Caramés cun investimento de 105.000 euros e un prazo de execución de 50 días. A outra marxe da vía tamén será urbanizada a partir do mes de marzo. Neste caso, os traballos correspóndenlle á constructora Eprovisa. De xeito paralelo, o Concello agarda a autorización de Fomento para redactar o proxecto de mellora do alumeado que se incluirá no Plan E.